A presenza da toxina paralizante impide saír ao mar os máis de 1.500 mariscadores de Noia. A Confraría e o Intecmar continúan a facer análises para poder iniciar a campaña que se quería inaugurar o pasado día 26. Os máis de 1.500 mariscadores que traballan na ría de Noia afrontan con frustración un novo atraso da apertura da campaña marisqueira. As últimas análises realizadas polo Intecmar rexistraron de novo a presenza da toxina paralizante, polo que o inicio da actividade seguirá pospoñéndose. Facía falta un vendaval, un vento do sur e con chuvias ou enfriar moitas aguas e uns nordestes duros para mover eses fondos e que o fitoplancton se fora para baixo, non? E que non volvera, pero bueno, fastidia porque se era para empezar o 26 de setembro. E, bueno, estamos mandando mostras todas as semanas, o venres baixou do positivo ao xusto, pero ten que dar 2 negativos de PSP, e hoxe levámoslo tamén a Intermar e a ver se vai baixando. Para poder abrir a campaña, as análises teñen que dar negativo 2 veces seguidas, polo que os xoves collerán máis mostras. Os traballadores da confraría están desanimados xa que hai 2 semanas que ian comezar a extraer marisco na ría. É unha impotencia que tes porque tes gastos, hai 1001 gastos, non tes ingresos e hai unha impotencia porque a naturaleza en este aspecto non nos axuda, temos recursos, temos bastante berberecho, bastante ameixa babosa e a xapónica, pero a naturaleza é así, entrounos este ano a PSP que nunca entrou tan fuerte e, bueno, pois hasta que haxe un cambio non vamos poder ir. Ao ter que pospoñerse tanto tempo o inicio da campaña dende a confraría valórase a posibilidade de estendela no tempo máis alá do habitual, que é a mediados do mes de abril. Abril, pois todo abril vamos traballar, despois pódese varexar a algo de maio, pero bueno, todo abril por hora, vamos poñer todo abril e, bueno, traballar un pouquiño para compensar, que o importante era traballar en outubro, que cando máis cheo está a vianda, a comida do berberecho, que as conservas teñen máis demanda, pero, bueno, é así a situación, e, bueno, a naturaleza non deixa, a ver se temos algo de suerte, porque o recurso temos, pero a ver se hai algo de suerte. As mostraxes realizadas pola confraría confirman que os bancos teñen marisco e augúrase unha campaña ao nivel da anterior, sempre que as toxinas e as riadas non fagan moito acto de presenza.